Hola, ¿qué tal? Bueno, madre mía, canto falei hoxe. Non, moitísimas grazas por escoitarme. Bueno, primeiro de todo, bueno, hoxe xa vistes que vos falei moito de cine e de serie de series, non, perdón, de cine galego. Cine que está cheo de, bueno, en moitos casos, moitas das películas que vos puxen está cheo de mulleres fortes, de mulleres, bueno, de mulleres fortes que toman boas e malas decisións, pues como nos pasa a todos e a todas. Eu quero aproveitar para desexarvos que esteades tendo un moi bo día da muller traballadora fora da casa e traballadora dentro da casa e que bueno, que moitísimo ánimo con nos vosos traballos, con traballar en mellorar e que bueno, que seguimos aí loitando por mellorar e por tirar cara adiante e porque, bueno, pues porque o noso recoñecemento social, laboral, pues sexa patente en todos os ámbitos. Así que felicidades, feliz día, moitísimo ánimo no que no día a día, no traballo, bueno, en mellorar. Bueno, eu é que me emociono enseguida, xa vedes. Creo, hoxe falei tantísimo que agora xa casi non sei moi ben que dicirvos. Vou intentar recuperar as mensaxes que me escribistes. Teño que dicirvos que é verdade que a sesión de hoxe, a parte de gramática, quizáis sea un pouco, bueno, complexa, porque os pronomes son difíciles de explicar e de entender e de traballar, bueno, de conseguir que saibamos utilizalos correctamente. Entón, eu espero que non é que agora mesmo os saibades colocar perfectamente, pero sí que pouquiño a pouco o vaiades facendo. Entón, bueno, boa tarde, María Jesús, Silvia, Noemí, Rosa, Palomares, feliz día, como vos dicía. Entón, a ver, empezando polo principio, que quizáis esta parte non quedou moi clara. Que estou vendo por aquí. Os pronomes persoais divídense en tónicos e átonos. É verdade que tamén hai vogais tónicas e átonas dentro das palabras. É dicir, o outro día comentábamos, bueno, o outro día non foi, xa non me acordo cando foi. Falamos, bueno, imos volver. Cando unha palabra, por exemplo, coxín, unha palabra como a coxín ten dúas sílabas, unha tónica e unha átona. A sílaba tónica de coxín e xín, aí está o acento, e a sílaba átona é co. Entón, aí hai dúas vogais tamén, unha, polo tanto, unha que, bueno, que está forma parte da sílaba tónica e outra da sílaba átona. No caso dos pronomes persoais, tamén os hai tónicos e átonos. No caso dos pronomes tónicos, son os pronomes tónicos, perdón, son aqueles que substitúen un nome na función de suxeito. E no caso dos pronomes átonos, son aqueles que desenvolven funcións de obxecto directo e obxecto indirecto. Vale, entón esa é a diferenza. En todas as linguas románicas é así. Entón, seguro que en portugués, bueno, seguro non, en portugués, en castelán é igual, vale. Igual, non sei se quizáis o que vos dixen vos induciu a erro, perdoádeme, pero en todo caso é igual. A diferenza entre tónicos e átonos é igual que en todas as, ou que na maior parte das linguas románicas, vale. Entón, empezando por esa parte, e despois, no caso de cando, entón, os pronomes que desenvolven función, que son tónicos, pois eu, ti, nós, vós, eles, elas, vale? E os pronomes átonos son os do outro cadro. E fixádevos que tedes sempre o material na aula Galicia Aberta para que o descarguedes e para que lle botedes unha ollada. De todos os xeitos, nas próximas sesións, quizáis podemos,
volver sobre a cuestión dos pronomes para darlles outra voltiña, porque é verdade que quizáis, diría eu, para min, quizáis é o máis complicado da lingua. Entón, se vos parece, retomámolo noutra lección, vale? Falouvos un pouco máis polo miúdo, se queredes, do obxecto directo e do obxecto indirecto, se vos queredes, vale? Se non, tampouco, a ver, eu tampouco quero liarvos tantísimo con isto, porque é verdade que é moi importante ter a base gramatical, é verdade tamén que o contido menos agradecido, desde logo. Entón, como tampouco quero centrar a clase no contido gramatical, porque non quero que vos vaiades da clase, e quizáis iso é un pouco, bueno, menos divertido e menos atraente, pois bueno, tampouco, quizáis para unha segunda volta ou así, podemos entrar máis polo miúdo. De todos os xeitos, imaginade que temos unha oración, por exemplo, chamei, queremos dicir que chamei a ti, vale? Entón, se poñemos esa oración en pasiva sería ti fuches chamada por min. Entón, como temos ao pasar a oración a voz pasiva, o feito, obtemos ese suxeito ti, entón, iso indícanos que hai aí un te, chamei te. Vale? E se cando pasamos a oración a pasiva obtemos calquera forma que é diferente a do suxeito, por exemplo, o collín o xersei a ti. Aí, se pasamos a pasiva, temos o xersei foi collido por min. Entón, aí, se temos que elixir entre te ou che, eliximos che. Entón, se pasamos a pasiva e obtemos un ti, chamei a ti, ti foches chamado por min. Ti, te. E se é collín o xersei a ti, o xersei foi collido por min, non hai un suxeito aí, vale, non hai un ti, non hai un pronome persoal, perdón, non hai un ti, entón temos un che. Bueno, non sei, dámoslle unha voltiña e decídeme se quizáis este a parte que vos queda máis escura, e nunha segunda volta noutra lección entramos máis polo miúdo nos pronomes persoais para velos. Tamén é verdade que vos digo que quizáis os pronomes persoais son moi importantes, igual cos verbos, por suposto, bueno, todo é moi importante cando falamos de lingua e cando abordamos a gramática, pero é verdade que, segundo vos diría, que o verbo, se aprendemos as desinencias, é fácil de, bueno, de interiorizar. O pronome persoal átono, é dicir, diferenciar entre o uso de te e che, é o máis difícil. Entón, con tal de que distingamos os pronomes tónicos dos pronomes átonos, que xa vos digo que son iguais en todas as linguas románicas, bueno, non son iguais, quero dicir que existen todas as linguas unha serie tónica e unha serie átona, vale? Entón, con tal de que distingamos iso e que nos quedemos coa idea de que o pronome persoal átono en galego, por defecto, vai despois do verbo, con iso, agora mesmo, xa nos vale. E despois, nunha segunda volta, xa intentaremos afondar e interiorizar estas outras cuestións que vos comentaba, vale? Porque tampouco quero abourarvos eu con moito contido. Quero que vos quededes aquí comigo estas horas. Bueno, estou vos lendo, moitísimas grazas. É verdade, Maruxa, que efectivamente é moi bo día para lembrar a moitas mulleres valentes que dedicaron a súa vida por tentar mellorar a de todas, efectivamente. O outro día deixábamos unha referencia da páxina da Secretaría Xeral de Igualdade, na que recollen o perfil de moitas mulleres, de algunhas mulleres galegas que tiveron un papel relevante na historia de Galicia. Entón, bueno, creo que hai que facer camiño todos os días, que é moi importante, empuxar todos os días, que tamén é moi importante. E hoxe, bueno, pois é verdade que é un día un pouco especial, un pouco non, moi especial, desde logo. Rosa,
Rosa, dinos, bueno, Rosa xa vai ao tema que ela lle interesa, que me parece xenial, Rosa Palomanes, que di, falando do tema da clase de hoxe, quero dicirvos que me gusta, mira, fíxate, Rosa, neste caso, fixadevos aquí no pronome. Eu dixemos que o pronome persoal átono sempre se coloca despois do verbo, por defecto vai despois do verbo. Gústanme, gústanme as series, pero xa tamén vos dixen que como hai unha conxunción que, a conxunción que tira polo pronome para antes do verbo. Entón, neste caso, Rosa, teríamos que dicir quero dicirvos, ollo con isto, que o verbo en galego é dicir, que me gustan, vale, moito as series e os filmes. Moi ben, e di que das series galegas xa asistín, xa vin O sabor das margaridas, da lúa, Dalia é a serie, Dalia a modista. Moi boas, pois sí, a verdade é que María Mera, que ademais é a protagonista das dúas series. Por certo, de series igual vos falo un pouco máis polo miúdo un día, apetecevos, porque é verdade que xa sei que comentades, alguén deixou por aí un aviso de que dicía que vede la TVG Internacional, entón que hai moitos produtos que non están aí para ver. É verdade, pero tamén é verdade que eu vos comentaba que moitos dos produtos audiovisuais que eu vos deixo quizáis non son, non nos podemos ver directamente na TVG, pero quizáis podedes atopalos nalgunha rede, vale? Vou beber un pouquiño, que antes creo que me dixo por aí alguén que bebese, desculpademe, é verdade que ás veces falo moi rápido, verdade? Eu intento controlarme, o que pasa que xa vos comentei que cando entro no tema, despois xa me saco yo velocidade, estou eu aí a topo. Moitísimo, dixen motísimo, non, moitísimo. Claudia, dixe moitísimo, vale? Non sei se o dixen, igual comín unha vogal por aí polo medio, así que está ben que mo digades. Ás veces non vos pasa que repasade as cousas mil veces e de repente aparecen os erros, non sabedes nin como? Pois eu creo que a min que tamén me pasa un pouco iso. Vou beber. Ben, Mariela, dinos que lle gusta moito ler actualidade. Tamén vos falarei, efectivamente, de medios de comunicación, vale? Para deixarvos algunhas referencias que creo que son, bueno, interesantes para que, bueno, pues saibades o que pasa en Galicia de maneira habitual todos os días, que leades en galego. Entón, estamos indo por pasiños, xa vedes que intento sempre cinguir os temas para, porque senón é que é inabarcable todo que vos, o que vos quero contar. Mari, contanos que, falando de libros, conto xas miñas novelas favoritas. Gustoume moito A Praia dos Afogados, moi ben, e tamén Non hai noite tan longa. Pois sí, a verdade que son moi boas propostas. Todas as que vos vayan deixando aquí os vosos compañeiros, por favor, colledes, porque a verdade que, bueno, falar de preferencias sempre é complicado. É verdade que hoxe a min gustame todas as películas das que vos falei hoxe, entón eu non podería elixir, ou si, sí, bueno, a verdade que para min O que arde é unha película moi especial, porque a min pareceme que os sons, as imaxes, que representan moito, que recollen moi ben o que para min é o rural, é o inverno en Galicia, que hai unha parte da película que se desenvolve no inverno, e non vos conto nada máis para non estropeárvola se non a vistes. É verdade tamén que a historia da actriz protagonista é espectacular. Botadelle unha ollada tamén por internet, porque ten algunhas entrevistas moi boas, merece moito a pena vela, pero todas as películas que vos dixen me gustan, en maior ou menor medida, dependendo tamén das preferencias temáticas, pero en todo caso son espectaculares. Beatriz Fernández, perdón, modista, a Dalia modista, non está en Netflix, Dalia modista, pero vou intentar localizala, vale, porque creo que vos podo dar unha ferramenta para que vexades audiovisual galego, pero non quero adiantarvos nada, porque así aproveito e conto volo noutra sesión e tamén volo poño no material. Recordade que todas as ferramentas en liña das que vos falo na clase sempre están recollidas no material. De feito, hai alguén por aí que dicía que viu Mamá Asunción hai tempo, porque creo que iso non o puxestes, pero sí que é verdade que está en internet. Eu deixei vos o enlace
no material, vale? Botadelle unha ollada, tedes que ver Mamá Asunción, porque, bueno, falando de mulleres fortes, pero fráxiles á vez, claro, pois persoas pois poliédricas, completas. Mamá Asunción é un personaxe que tamén, bueno, merece un case unha clase enteira por todo o que se conta, e ademais como conta a historia de alguén que queda, é dicir, hai alguén que marcha a emigración e hai alguén que queda. Entón, velo desde a perspectiva de quen queda, pois tamén é moi emocionante. Eu creo que igual vos sentides moi próximos coa historia ou coñecedes historias que vos remitan ao que contamos aí. Pero sí que é verdade que está moi chula. Laura Eiquilis di: nun ciclo de cine español en Buenos Aires puiden ver o filme de 18 comidas, que bonito, verdade? Encántame esa película. Dos decimoprimeiros premio Mestre Mateo da Academia do Audiovisual, do director Jorge Coira, e contaba, entre outros, con Luis Tosar. Bueno, creo que non vos falei nada dos Mestre Mateo, pero son bueno, uns premios que premian o audiovisual galego, que dan para, bueno, dan, son moi importantes, diría. Eu creo que todos os recoñecementos nos axudan a reforzar o papel de dun sector determinado nun momento determinado. Entón, que haxa recoñecemento destes compañeiros polo traballo que fixeches nun filme é moi importante, porque tamén ás veces os espectadores pois nos pon e nos recorda que hai algún filme que nos queda pendente de ver. E é verdade tamén que as películas en galego ás veces teñen unha distribución, bueno, que non chega a todos os sitios. Entón, alguén preguntaba por aí tamén que se... A ver, que me preguntabades, que teño por aí aquí. Que se... que había algunha película, creo que era Os Luns ao Sol ou A Lingua das Bolboretas, que non estaban en galego. Todas esas películas, o que pasa que agora mesmo é un pouco complicado quizáis atopalas en aberto para velas, pero sí que é verdade que teñen dobraxe ao galego. Entón, non sei, non vos puxen enlaces porque non os atopei, pero quizáis vos tedes máis pericia que a min e podedes atopar o lugar onde poder velas, pero sí que teñen dobraxe ao galego, vale? Entón, se tedes a oportunidade, aproveitade. Consuelo Cabo di que vive en Montevideo, onde quedei moi contenta de escoitar. Ai, moitas gracias. Bueno, a ver, o Patronato da Cultura Galega de Montevideo, xa vos contei a semana pasada que me convidou a participar este domingo no seu programa da mediodía en Sempre en Galicia, e a verdade que foi un placer, fixeronme sentir moi ben, fixeronme emocionarme, mandeille un saúdo a unha taboadesa que vive en Montevideo, que está ali desfrutando da súa bellez, que é unha época estupenda tamén. Bueno, é verdade que o patronato, pois polo que puiden ver na súa páxina web, fai un labor moi moi importante, xa 70 anos de traballo, pareceme espectacular. Así que parabéns polo voso traballo, moitísimas grazas por convidarme. Bueno, que me emocionei bastante porque me deron a oportunidade de falar de taboada. Bueno, a ver, no texto que lin escoitei algunhas verbas que non coñezo. Claro, di Rosa, bueno, recordade, sempre vos digo, botadelle unha ollada o dicionario, vale, que sempre está aí para botarnos unha man. O que dime María del Carmen Montoto, que decidas está ben. Bueno, así da gusto, verdad, de traballar con Bosco, que me deixades decidir a min. Bueno, Emile Díaz, boa noite, benvido. Beatriz Hernando, xa sei que falo moi rápido. Beatriz, eu de verdade que que intento conterme, pero xa sabedes que a cabra tira o monte. Entón, aínda que eu intento ir despacio, porque me dou conta que ademais ás veces, bueno, pois
vos tamén igual necesitades actualizar algún vocabulario ou digo expresións que é verdade que as digo para que vos quededes con elas, pero bueno, sí que falo un chisco rápido, entón desculpádeme, eu intentarei corrixirme de aquí en diante. A ver, dime, di Claudio Noguerol, recoméndoche, mira Claudio, este é un exemplo perfecto do te e do che, recoméndoche dúas primeiras, pero moi ben colocado o pronome, así que esa parte está xenial. Xa con que fagades isto que fixo Claudio de colocar o pronome despois do verbo, con iso xa me vale, vale? Claudio, recoméndoche dúas das primeiras películas de José Luis Cuerda, filmadas en Galicia e que tratan de seres mitolóxicos e lendas de Galicia. Bosco animado e Amence, que non é pouco. Ainda que se fale en español, son moi fermosas, como todas as súas películas. Curiosidade, no Bosco animado, o personaxe principal, que só se pode ver nun plano algo distante, nunha única escena, pero ao redor do cal se desenvolve a historia, é un noguerol como a min. Pois Claudio, contareiche que en Taboada, en Chantada, hai moitos noguerol. E de feito, tiñamos unha marca de gasosa que se chamaba gasosa, bueno, eran gaseosas noguerol, que bueno, eu recordo que na miña casa a toda a vida a gasosa era noguerol, que se embotellaba ali en Chantada. Sí, Claudia, seguro que é unha roda diapositiva, claro, desculpádeme. Maruxa di que lle gusta moito ir ao cine, ao teatro e ler, pero sobre todo viaxar, claro, claro, digo Maruxa, claro, é que aí estamos. Recomendo o seu libro de Manuel Loureiro, La Puerta, un thriller ambientado na Galicia máis misteriosa. Bueno, ese eu non o coñecía. María Jesús Rodríguez di, encántame, a min encántame por eso, polos recordos que me trae. Claro, é que, bueno, a evocación das películas e das series ás veces é maravillosa. E é verdade que o audiovisual galego, as películas galegas e as series agora mesmo teñen, bueno, están vivindo un momento fantástico, sobre todo porque temos, bueno, a posibilidade de que a tecnoloxía nos acompañe, nos permite recrear moi ben personaxes e tamén paisaxes, non? Alguén dicía por aí que antes que creo que non collín o nome da persoa que o dixo, discúlpame, Claudia, creo que foi Claudia López Barros, que falaba de que a paisaxe, que é moi importante, que lle parece case un personaxe máis das series e das películas. E é verdade que en todas as series, en todas as películas acostuma, bueno, ás veces se hai moitos exteriores ten un papel moi relevante. Eu visto, contóvolo todo como profana absoluta na materia, eu non son para nada especialista, por suposto, creo que deixalo claro, pero eu como, para mí como espectadora, é verdade que me parece que moitas veces cando os directores son capaces de captar a esencia da paisaxe, pois trasládate a ela, entón é unha experiencia, bueno, espectacular. O que arde, que sí, María Jesús, entendinte, é que o son, o silencio, non? Que hai na película é moi espectacular. Claudia López Barros di que hai moi boas producións audiovisuais hoxe no ciclo de lectores galegos en Bos Aires, vimos varias sobre o tema dos narcos en Galicia. Sí, Fariña, que é unha serie feita sobre o libro de Nacho Carretero, que se chama tamén Fariña, pois está non só ambientada en Galicia, senón que se rodou en Galicia, e bueno, xa sabedes que trata do tema do narcotráfico, sí. É unha serie que está moi ben feita. Vou beber outra vez. Desculpádeme que estou eu hoxe así como de beber moito. Rosa di que viu a serie Dalia Modista na Netflix en Brasil. Ai, pois mira, eu pois vou non actualizar. Quizáis está en Netflix e eu non a vin. A verdade é que eu vina na TVG e non a vin en Netflix, por iso non sabía que estaba aí. Silvia Noemí, eu son médica en Bos Aires, Argentina. Pois moitísimo ánimo, Silvia, que estades agora facendo un papel, bueno, o persoal sanitario, por suposto, sempre moi importante, e agora mesmo pois estades facendo un traballo fundamental, moitísimo ánimo. Que non decaia o ánimo, que é moi importante tamén.
Di, xa que falaches de Neira Vilas, di Ovidio, eu recomendo a todos Memorias dun neno labrego. Pois si, sí, Ovidio, Memorias dun neno labrego tamén é unha obra fundamental dentro da literatura galega, dentro da narrativa clásica galega, porque, bueno, pois porque recolle as vivencias pois dun neno da aldea. Quizáis isto vos pode gustar moito tamén. Neferet di, a min gustoume moito a lingua das bolboretas, pois si. Miña nai estudou guión na escola de cine, encántame, graciñas pola recomendación. Bueno, graciñas a vos por participar tanto, por deixar aquí as vosas recomendacións e sobre todo estou encantadísima porque estou vendo que estades colocando os pronomes estupendamente. Estupendamente. Aparte, estades tamén utilizando perfectamente os pronomes, sí, os posesivos, bueno, estupendo, estupendo, estupendo. Estou encantadísima. Poñedes a interrogación e a admiración só ao final, non a poñedes ao principio. Bueno, bueno, bueno. Estou, vamos, encantada da vida. Sodes alumnos e alumnas estupendas. María Jesús Rodríguez di que vai buscar en Netflix algunha das pelis que dixaches. Mirade, hai unha cousiña, fixadevos que no blog que vos deixei en Balea hai películas que están noutras aplicacións, vale, noutras plataformas. Entón, igual tedes Filming ou igual tedes HBO. Entón, fixadevos, porque ás veces é verdade que hai, bueno, varias plataformas, o sea, en todas, aí en Balea podedes atopar algunhas que están por aí ciscadas por diferentes plataformas. Botadelles unha ollada e xa me contaredes a ver que vos parecen as recomendacións que vos deixo. Que di Claudio, esos Noguerol son curmáns dos meus que veñen de da Cigarrosa, Berea. Pois non sei onde está iso, contame Claudio, onde está? Pero eu coñecín a varios Noguerol, así que seguide, a estirpe segue. Sonia, di que cando viaxe vou visitarte, Concha, imos os dos ao cine. Bueno, Sonia, pois moitísimas grazas, eu xa sabedes que estou sempre encantada de facer visitas e de que máis fagan. Así que, bueno, ir ao cine sempre me parece unha moi boa, un moi bo plan de tarde e de noite. Son máis de ir ao cine de noite. Vos de que sodes máis, de tarde ou de noite? A mí o de ir ao cine de noite gústame moito, o de comer flocos de millo. Alguén come flocos de millo? Seguramente todos tedes na cabeza esa olorciño de ir á sala de cine, sentarvos alí e comer así con ese sabor a sal mesturado co aceite, ese sabor tan característico, verdade? Bueno, a min pareceme que hai un ambiente que é difícil de reproducir na casa, aínda que, bueno, ver cine na casa, por suposto, tamén está moi ben. Rubén di, envíame o correo electrónico ao meu Facebook para poder enviarlle actividade dos sábados vía Zoom. Creo, Rubén, creo que esta mensaxe debe ser para todos e para todas, verdade? Entendo eu. Ai, Claudia, pois sí, que liga antes o teu comentario, desculpademe, porque que ás veces, como vou recuperando os comentarios da sesión do meu monólogo, pois resulta un pouco difícil ir tan atrás, e ás veces leo-vos así rapidísimo e non me quedo cos vosos nomes, pero sí que intento ler-vos a todos e a todas. Laura Eiquilis di que Mar adentro é unha película que, aínda que non está falada en galego, é moi galega. Pois sí. Javier Bardem fala en castelán con acento galego que flipas. Pois sí, é verdade, Laura. É verdade que hai actores que non son galegos e que interpretan personaxes galegos e fano moi ben. Alguén dixo por aquí antes, por certo, falou de varias series que me comentastes que, ou películas que vistes. Beatriz Carballo, a miña veciña, creo que comentou antes que viu A Illa das Mentiras e que lle gustou. Se te dé a oportunidade de poñervos ao día con cine actual galego, facedio, porque, bueno, como vos dicía antes, son producións de moita calidade, a min pareceme que enganchan moito, que merecen moito a pena, e creo que vos van gustar moito. Tina Leiro di, acabo de entrar, que alegría escoitalo galego. Tina, pois moitísimas grazas por estar e por quedarte. Espero que volvas máis veces. Bueno, Rosa di que unha das cousas que máis bota de menos durante a pandemia é ir ao cine. Pois sí, é unha das cousas que máis me gusta facer despois de ler. Estamos totalmente de acordo, Rosa.
Eu creo que é un dos grandes praceres da vida. Diego Cebreiro di, cando en Fariña se mostraba, ollo, mira, fixatevos aí que esta oración que nos deixa a Diego. Pois mira, Diego puxo o pronome despois do verbo, que está ben, pero hai un inconveniente, Diego, que temos un adverbio de tempo. Entón, ese cando tamén tira polo pronome para antes do verbo, entón, habería que poñelo antes. Cando en Fariña se mostraban as paisaxes das vilas e das rías, ás veces non correspondían co relato histórico. Bueno, supoño que non é a verdade, é que non pillei, creo, ningún fallo de récord, pero seguro que algún había por aí. Entón, bueno, pois forma parte das licenzas poéticas que se permiten, os, bueno, que hai que concederlles a xente do audiovisual, non? Ben, quería recuperar algunha cousiña máis. Bueno, que alguén comentaba que vos viades cando erades pequenas series como Os Picapedra ou A Bella Maia. Quedame a dúbida de saber se as vistes en galego ou non. Que, bueno, eso xa sería genial. E tamén comentaba por aí alguén que dicía que lle gustaba moito Os Picapedra. A mí tamén me gustaba moito, a verdade. Que máis me contabades? Ai, alguén preguntaba, non recordo quen era, tamén preguntaba e dicía que vos gustaría saber un pouquiño máis de literatura de contos da aldea. Bueno, pois teño na cabeza un, e vou vos deixar unha referencia bibliográfica que creo que vos vai gustar, que son todos os libros de Ángel Fole. Ángel Fole era un escritor de Lugo, que fixo, bueno, viviu moito tempo, ainda que era de Lugo cidade, viviu moito tempo na zona de Quiroga e no Incio, entón coñecía moi ben toda a literatura oral galega, os contos que se contaban á luz do candil, que é unha das súas obras tamén. Entón creo que se atopades algunha das súas referencias bibliográficas, creo que vos pode gustar. A luz do candil, de Ángel Fole. Ese creo que vos pode gustar. E calquera dos outros libros de Ángel Fole tamén. Por que? Porque son libros de contos. Están baseados na literatura oral, nos contos de tradición oral. Entón creo que vos poden gustar moito. Neferet, di que é de ir ao cine pola noite. Moi ben, Neferet, aparte mirade, estou encantada, como dixen antes, aí Neferet colocando perfectamente a contracción de A máis O. E Claudio, que nos di que a Cigarrosa, ui, que me lío eu, a Cigarrosa fica o sudoeste de Celanova, uns 10-20 km. Bueno, pois Celanova é un sitio que a mí me gusta moito, sobre todo porque, bueno, a súa zona bella é espectacular. É, bueno, magnífica. É unha das series que nomeastes antes, rodouse aí e agora estou intentando recordar o seu nome e non o recordo. A ver se alguén me pode recordar. O silencio que deixas. O silencio que deixas, creo que se chama a película que alguén, ui, a serie, que alguén que está en castelán, que alguén comentou antes por aí que non lle gustaba nada. Bueno, pois claro, é difícil que nos guste todo o que se produce, verdade? Teño fame? Non teño fame, pero sí que teño sede. Vou beber outra vez. Diego. Por exemplo, na serie os personaxes fan unha persecución por Vilanova de Arousa, pero en realidade filmaron en Noia. Bueno, é verdade que foronse a ría de arriba. Pero, claro, tamén é verdade que se non coñeces moito a xeografía galega, pois, bueno, igual non te das conta, pero vexo, Diego, que ti se controlas perfectamente a xeografía galega, que te deches conta. Quizáis o máis característico e a diferencia máis clara para saber se estamos na Vilanova de Arousa ou se estamos en Noia son os polígonos de bateas, esas bateas que inzan a costa da ría, de na zona da ría de Arousa, que onde se cultiva os mexillóns. Entón, quizáis esa é a diferenza máis notable entre unha ría e a outra. Non sei se por iso te deches conta. Non o sei, contanolo, Diego, a ver por que localizaches ti esa diferenza.
Sonia, dinos. Ah, bueno, que Sonia, efectivamente, Sonia, acabas de facer un trato estupendo. Ti invitas ao cine, yo poño a CEA. Pois mira, pareceme un planazo. O desorden que, é verdade, Javier, discúlpame. El desorden que dejas, chamase esa serie que está ambientada no instituto. A maior parte das escenas do instituto son do instituto de Celanova, que, bueno, pues un sitio, vamos, para ir espectacular. Tamén ten algunhas tabernas donde moi interesantes e cómese estupendamente. Así que outro plan para visitar Ourense, que xa sabedes que vos digo sempre que Ourense é a gran descoñecida. Falando de actores, que vos preguntei por isto e ata agora ninguén falou moito desta cuestión, pero Maruxa, recórdanolo aí e dinos que o seu actor favorito é Luis Tosar. É de xustas cos peito, bueno, claro que Maruxa sempre va a repar terra. Elí renderonlle unha boa homenaxe porque nunca renuncia as súas raíces a pesar da súa, de toda a súa fama. Pois mira, que tedes aí un actor da terra xa triunfando case, vamos, de maneira internacional. Elisabete di que lle gustan as películas, non coñezo as galegas. Tes algunha película galega premiada? Bueno, pois a maior parte das películas que vos deixei de referencia teñen un palmarés interesante, pois nos premios Mestre Mateo, algunha tamén nos premios Goya, outras en filmes internacional, non me vais a ir a palabra, en certames internacionais, quería dicir, pero de todos os xeitos, os dous blogs de cine que vos deixei, que tede referenciados no material, van vos levar as películas, nas fichas das películas están indicados os palmarés e se tiveron algún premio. Hai unha chea delas que teñen premios internacionais, pois, por exemplo, en Cannes deronlle un premio a O que arde, por poñer un caso, que levamos un pedaciño falando dela. Neferet, vale, Neferet, que quere saber libros de historia. Neferet, pero interesanche libros que traten a historia, ou, quero dicir, que sexan novela histórica, ou interésache coñecer libros que falen de historia de Galicia, que son dúas cousas diferentes. Entón, se me podes deixar iso, pois genial. Claudio, dime, escribinche na páxina de Reverso, biches? Pois non o vin, desculpa, Claudio, despois botolle un ollo. Que os Picapedra foron o máis, claro, eran... Non sei, a mí sempre me xorde esta dúbida, eu hai moito tempo que non vexo os Picapedra, sempre me xorde esta dúbida de se como envellecen as series, non? Porque é verdade que cando vos falaba antes de Arale, eu era unha tola de Arale, encantábame Arale, disfraceime de Arale xa de adulta, e pareceme que é unha serie de animación que envelleceu moi ben. Hai algunhas que, sabedes o que me pasa, que non me atrevo a volvelas ver porque as vi nun momento determinado, sempre me dá moito medo que desapareza a maxia. A vos que vos parece isto? Compartides esta idea? Non o sei. Isto pásame con moitas películas tamén, que vin hai unha chea de anos e que digo, uff, igual se a volvo ver, pois xa non me gusta tanto, pois porque, non o sei, a veces revisitar lugares que están tan alonxados, pois dá un pouco de vertixe, non? Igual a vos non vos pasa, eh? Que me di? Ai, Sonia, que foches tía que me preguntaches polos contos de Aldea. Karina Frogoso, a serie o desorden que deixas chamas en castelán El desorden que dejas. Eu creo que non está nin sequera subtitulado galego, vale? Entón, quero que os saibades porque a referenciastes por aí, pero vamos, que sí que está ambientada en Galicia, pero non está nin rodada en galego, nin subtitulada, e tampouco está dobrada. Pero sí que é verdade que ides atopar moitísimas películas, non, a verdade que
Teño que botarlle un ollo máis polo miúdo a programación de TVG Internacional, porque non sei se botan habitualmente películas. Sí que sei que teño unha programación para vos, que hai moitos programas que vedes, pero non sei se poñen, se poñen cine. Entón, se te dé a oportunidade, bueno, pois non a perdades, porque eu creo que é unha experiencia moi interesante, sobre todo tamén para que vaiades adquirindo vocabulario, vale? Para que vaiades gañando en afinar o oído, en recoñecer estruturas sintácticas, en recoñecer a morfoloxía que estamos falando ao longo destas sesións, para ir bueno, que o camiño sexa máis fácil. Di Laura, que eso é unha fanática dos cines, pero disgústame moito as películas. ¡Hola! Que comen ou que falan nel. Pois mira, Laura, eu intento non facer ruido. Bueno, a verdade é que hai moito tempo que non como no cine, teño que dicilo, era... pero un recordo romántico que teño eu, non? De ir ao cine e comer ali. Entón, hai tempo que non o fago, pero teño ese recordo romántico. Son eu así. Pero non falo nunca no cine, nin comento as películas. O sea, que estou ali caladiña como un peto desde o principio ata o final. Di Beatriz que ela sí que lle gustou a serie. A ver, que nos di Chus, que tamén fai referencia á serie Mareas Vivas. Sí, bueno, eu xa vos digo que das series vou vos falar un poquinho máis polo miúdo, porque é verdade que hai grandes series que marcaron un antes e un despois no audiovisual galego. Entón, bueno, casi prefiro dedicarlles un pedaciño, bueno, un pedaciño non, falar unha sesión delas, porque aí sí que creo que vos podo deixar referencias para que vexades varias, de moitas temáticas diferentes, ademais, que creo que vos van gustar. Incluso, entón, concedeme un pouquiño de tempo, vale? Eu xestiono todo ese contido para trasladárvolo a vos e para deixarvos aí algunha referencia chula. Javier Franco, o que fai de Berlín na Casa de Papel é galego. Ai, pois agora pillasme, Javier. Agora aí sí que me pillas, eh? Diríache que sí que o sei, pero non o sei. Actor galego, di Sonia que non sabe. Bueno, pois eu animo vos a que entredes a páxina, ao soportal do audiovisual galego, para que lle botedes aí unha ollada a todos os actores e actrices galegos que hai. Eu estou convencida de que hai unha chea deles que recoñecedes por series e por películas que quizáis non vistes en galego, pero que coñecedes seguro. Seguro que hai moitos nomes recoñecibles por aí. Bueno, nomes non sei, pero caras seguro. O Miro de Pratos Combinados, aí vexo que xa algún dos clásicos das series galegas sí que coñecedes. Chus di que ela sí que lle gustou moito a serie. Bueno, ves, pero o interesante é que imos deixando propostas para que vos vaiades vendo. En Netflix podese ver a Quen a Hierro Mata, un filme de Luis Tosar. Pois sí, temos que a verse, bueno, é creo que é unha tarefa que sempre temos aí pendente, conseguir rodar máis pelis en galego, conseguir que haxa máis dobraxe en galego, para que poidamos, pois ás veces ver moitas películas que se fan aquí, pero para exportalas a outras latitudes, pois fanse en español. É verdade que me parece moi interesante que se fagan en galego, incluso que se fagan en galego e que se subtitulen a outras linguas, porque é verdade tamén que ás veces capta a esencia da nosa lingua, pois é importante, non? Para bueno, mantelo acento, mantelo sotaque, mantelo ritmo. Bueno, non o sei, a vos tamén quero que me digades que vos parece isto. Libros que falen de historia galega ou en galego, pero historia do que sexa. Vale, que sexan de historia, o que queren de Feret. Vale, pois eu intentarei recompilar algún, quizáis algún clásico tamén, que hai algún que, sobre todo, eu tamén quero darvos moitas ferramentas que nas bibliotecas dos centros galegos, que fan un traballo fundamental para recopilando literatura galega, pois seguramente se teñen algún tempo é máis fácil que os teñades. Entón vou ir combinando obras clásicas e algunhas que sexan máis actuais, vale? Entón imos ir buscando o equilibrio.
di Beatriz Fernández, que Ourense é a cenicienta de Galicia. Pois mira, eu teño que dicir que me parece que, bueno, é moi difícil escoller entre provincias, pero Ourense é verdade que quizáis é unha gran descoñecida. Entón eu sempre abogo por facer roteiros pequeniños polo Ribeiro, pola Ribeira Sacra, subir pola Ribeira Sacra cara a Lugo tamén. Creo que hai moitas paisaxes moi interesantes para descubrir. Falaremos tamén disto, xa vos lo contei. A mí encántame Luis Iglesias. Bueno, é que esa voz, María Jesús Rodríguez, sabes que Luis Iglesias é a voz do dicionario. Cando eu vos dicía outro día que se premedes no alto falante, cando vos entrades no dicionario da Real Academia Galega ou no Portal das Palabras, que xa sabedes que é o mesmo dicionario, eu dicía vos, se premedes no alto falante, oiredes como se di esa palabra, como se pronuncia. Pois a voz do dicionario é Luis Iglesias. Así que, María Jesús, aínda que tes unha chea de series para velo, se queres escoitar a súa voz, pois no dicionario está a voz do dicionario a de Luis Iglesias. Luis Tosar, di Ovidio, un gran actor, pero a mellor é Benedicta do que Arde. Bueno, pois sí, eu creo que, non sei se... é moi difícil escoller, xa vos lo digo, pero é verdade que Benedicta é moi grande, é unha muller increíble, bueno, fai un papelón na película. Antes comentábamos que lle botarades unha ollada, que a busquedes por internet, porque, bueno, ten algunhas entrevistas e sobre todo unha historia de vida espectacular. Hai moitas historias de vida espectaculares por aí, pero desde logo, mulleres, se buscamos unha muller forte que vivise unha chea de experiencias moi distintas, algunhas mellores que outras, eu creo que Benedicta é un caso moi paradigmático, pero é verdade tamén que cando a oes falar nas entrevistas, ela sempre ten esa visión positiva de todo o que lle pasou, bueno, positiva, de sacar algo en limpo de todo o que lle pasou na vida, non? Entón, bueno, eu creo que tamén podedes ler sobre ela. Claudio Noguerol, di, comparto plenamente a idea de preservar a maxia das series, das películas e dos libros. Hai que volver ás cousas que non podes ver. Hai cousas que non podes volver, como a todo na vida. Pois sí, eu creo que sí, que hai cousas que hai que deixar aí. Non vai ser que se rompa a maxia. O que arde está en Movistar TV. Ai, pois moitas grazas, Maruxa, por dicírnolo, porque igual hai alguén por aí que sí que o teña. María Jesús, Benedicta é magistral, contando a súa historia quedas abraiada, verdade? A mí tamén me parece. Mariela di, desagrada má xente ruidosa. Agora xa vai quedar a idea de que eu son unha ruidosa no cine, non é verdade? que va, que non, que a mí tamén me gusta moito meterme na película e respectar tamén que a xente se meta na película, así que eu estou caladiña como un peto, e prometo vos que hai moito tempo que non como nada no cine. Pedro Alonso, di Karina, así que é galego, pois a verdade é que eu non vexo acá, non vin a La Casa de Papel, entón non sei, pero botarei unha ollada a Pedro Alonso a ver que papelón fai. Di Sonia, mergúllome. Que dixen, mergúllome. Aí, Sonia, non sei de onde viña esta idea túa. Pedro González Alonso, que naceu en Vigo, di María Jesús Rodríguez. Claudio Noguerol, di que tesas historias de Castelao, moitas delas son breves. Eu teño algunha, creo que teño cousas de Castelao. Terei que botarlle unha ollada, pero creo que a teño aquí, ou a teño na casa da miña familia. Se teño na casa da miña familia, vai ser un pouco difícil que vola ensine, pero xa teño aquí, o próximo día ensino vola, vale? Que seguro que xa tedes visto mil veces, pero bueno, así ensino vos tamén unha das xoias da miña biblioteca, que, bueno, para min é unha xoia. Ramón Villares, efectivamente, Diego, Ramón Villares é un dos historiadores galegos de referencia, ten unha historia de Galicia, tamén a teño, así que o próximo día tamén vola ensino. Vale, di que canta moi ben Luis Iglesias, di María Jesús. María Jesús, eu vexo está aí con Luis Iglesias a tope,
E Marida Ponte, que di que o seu actor galego favorito é Antonio Durán. Ah, pois, bueno, é un actorazo, fai en Docs fai un papel espectacular, e bueno, despois é un clásico das de Pratos Combinados, entón, bueno, pois tamén é un clásico do, do audiovisual galego. Non sei se me queda algo máis por contestar por aquí. Quero agradecervos unha vez máis que esteades aí, que vos quededes comigo ata tarde. Quero saudarvos tamén ás persoas que non podedes conectarvos en directo, pero que nos vedes máis tarde, que facedes o esforzo de buscar un oquiño para vérmonos. Quero animarvos moito a que, por favor, lle botedes un ollado ao material e que revisedes todas as referencias que vos deixo, porque sempre, sempre, sempre busco material para que poidades ler, vale? Para buscar temáticas diferentes que vos resulten interesantes. Entón, pois que se hai alguén que non lle apasiona demasiado o cine e non lle gusta ler sobre cine, pois que poida ler sobre comida, ou se hai alguén que non lle guste, pois non lle apasione especialmente a gastronomía, pois que poida ler doutro tema. En algún momento falaremos tamén de historia de Galicia, faremos así un percorrido superficial, pero creo que interesante para aquelas persoas que non esteades familiarizadas, así iremos avanzando nos contidos para ir alternando algo de gramática, moitas cousas de cultura que creo que vos gustan máis, eu entendo perfectamente. Entón, desa maneira, imos intentar completar, vale, esta visión sobre a lingua. Quédome coa idea de que da profe que anda por aquí, que non recordo o teu nome, pero que saibas que me estou acordando de ti e de das lecturas para nenos. Espero que a de hoxe de Espantallo Amigo que che parecese interesante. Eu creo que é un libro moi bonitiño para contarlles aos nenos, e intentarei darvos máis. Horacio, que di que lle gusta moito Josito de Padre Casares. María Castro, pois sí, tamén é unha actriz galega de Pontevedra. Que máis? Lorena, que di que imprimiu a clase, bota de menos o de hoxe, pero encanta máis clases. O boto de menos o de hoxe. Eu creo, bueno, estou case segura de que o material de hoxe está colgado. Vale, botei unha ollada a páxina web, a Aula Galicia Aberta, que seguro que está aí o material. Vale, moitísimas grazas a vos, pois feliz día da muller, outra vez, moitísimo ánimo, moita forza, sempre cara adiante, que o ánimo non decaia, vale, moitísimo ánimo nesta situación tan, bueno, tan terrible para todos, e que estamos intentando traballar aí con moito ánimo para sair adiante, e vémonos na próxima sesión. Un bicazo enorme. Chao.